A analizar un pouco todo o reinado de Isabel II, que se caracterizou pois pola inestabilidade, pola guerra carlista ao principio, como vimos, e pola instauración e institucionalización xa definitivamente dun réxime liberal en España, da revolución liberal en España. Bueno, como decíamos, cando morre Fernando VII en 1833, pois queda como rexente a súa muller, María Cristina. Aí vemos a foto cas súas dúas fillas, con Isabel II, que tiña 3 anos, e ca outra filla, con Luisa Fernanda. Bueno, pois empeza pois con apoiándose nos liberais, en principio nos moderados, e inicianse unhas tímidas reformas, mentras que xa inmediatamente no ano 36 pois unha sublevación no Palacio de la Granja, a sublevación dos sarxentos da Granja, pois provocaron que se entregase outra vez ao poder aos progresistas e se restablecese a Constitución de 1812. En este período produciuse, destacou un ministro progresista, Juan Álvarez Mendizábal, que levou a cabo unha serie de reformas que supuxeron pois a definitiva abolición das estruturas do antigo réxime. Fixo unha reforma fiscal e disolveu definitivamente o réxime señorial, desapareceron os señoríos xurisdicionais e desvinculouse a propiedade, desapareceron os morgados, os mayorazgos, de forma que esas propiedades eran agora propiedades privadas libres que se podían transmitir sin ningún tipo de problema, e tamén levou a cabo a desamortizacións dos bens da Igrexa, tanto do clero secular como do clero regular, e sobre todo do clero regular dos mosteiros. En que consistiu isto? Como decíamos, a Igrexa era propietaria dunha gran cantidade de terras, da maior parte das terras, incluso en Galicia da maior parte, e todas esas terras pasaron da noite á mañá a ser propiedade do Estado, que as pasou a vender en pública subasta. Botáronse aos frailes dos mosteiros, exclaustráronse, como se fixera na Revolución Francesa, e todos os bens e os mosteiros pois pasaronse a vender, a subastarse, e foron comprados polos burgueses ou incluso nobles adiñeirados, que así tamén se fixeron pois partidarios dun réximen que lles favorecía. Vale, suprimíronse tamén o décimo, ese 10% que levaba a Igrexa de todas as colleitas, suprimirse definitivamente todos os privilexios que lle quedaban á Mesta, e tamén as alfándegas, as aduanas interiores, e por suposto tamén os gremios se suprimiron definitivamente tamén nas cidades. En 1837 estableceuse unha nova Constitución de carácter progresista que recoñecía pois a soberanía nacional, aínda que o sufraxio era censitario. E que, había división de poderes e dúas cámaras, o Congreso dos Deputados e o Senado. E tamén a Constitución pois incluía unha amplia declaración de dereitos e liberdades individuais. Bueno, como decíamos, a rexente era María Cristina. O que pasa é que María Cristina pois viuse envolta nunha serie de escándalos porque, morto Fernando VII, volveuse a casar en secreto con outro Fernando, que chamaban de bromas Fernando VIII, Fernando Muñoz, que era un guardia de corps, un guardia da Guardia Real, ao que fixo duque, e que se empezaron a meter en negocios, empezaron a ter un montón de fillos tamén, que era un comportamento un tanto escandaloso que levou a que se quitase a María Cristina como rexente no ano 40 e se puxese como rexente o xeneral Espartero, un xeneral que era
fora o xeneral victorioso da Primeira Guerra Carlista, que tiña un amplio prestixio. Cando a Constitución do 1837 os que subiran ao poder foran os moderados, pero Espartero era un xeneral progresista que se fixo co poder pois, no ano 1840. De todas maneiras, era un home progresista, pero dun carácter pois totalmente autoritario, e dentro do progresismo, dentro dos progresistas, pois unha das cousas que propugnaban era o liberalismo económico, o libre comercio. E entonces, pois dentro desas medidas librecambistas que propuxeron, desmantelaban os aranceis, eses impostos que protexían a incipiente industria española, sobre todo a industria catalana que estaba empezando a formar en eses momentos. E isto xenerou unha forte oposición. Ante esta situación de Espartero rexente unha oposición importante dos burgueses e do exército, pois decidiu que se adiantaba aos 13 anos a maioría de idade de Isabel II, co cual xa non se necesitaba pois un rexente. E xa se proclamou definitivamente en 1843 a Isabel II como raíña. Bueno, aquí explícanos un pouco o que significa desamortización e desvinculación. A desamortización, como decíamos, era a expropiación das terras, sobre todo os mosteiros, por parte do Estado, aínda que tamén se fixo, como veremos outra, de bens comunais en 1855, e a súa posterior venta en subasta pública a os particulares que quixeran comprala, a cambio de deuda pública ou a cambio de diñeiro. E a desvinculación pois referíase a esa desaparición dos morgados, dos vínculos señoriais que recaían sobre unha propiedade e que se convertían xa definitivamente en bens privados que, como decíamos, que se podían comprar e vender libremente. Bueno, pois entronizada Isabel II como raíña, empeza o que se chama a década moderada, que vai de 1843 a 1854. Bueno, aquí teño eu unhas fotos de Isabel II, xa un pouco máis madura, cando tomou posesión do trono aos 13 anos, de Baldomero Espartero, o xeneral progresista, que foi rexente que despois tuvo que exiliarse, e do novo xeneral moderado que era o xeneral Narváez. Vale, Ramón María Narváez. Ramón María Narváez foi o protagonista de estos 10 anos de década moderada como presidente do goberno. Era un xeneral tamén que proviña das guerras carlistas con moito prestixio e que se fixo co poder mediante un pronunciamento e que estableceu unha nova constitución, aprobouse unha nova constitución en 1945, unha constitución moderada que implicaba xa non a soberanía nacional, sino unha soberanía compartida entre as Cortes e a Coroa, entre a raíña e as Cortes. O voto era censitario, evidentemente, e limitaba moito máis que en épocas anteriores, e limitaba as libertades. E non había unha declaración tan amplia de dereitos e libertades como nas constitucións anteriores. Bueno, aquí en esta década, pues, digamos que se consolidou definitivamente este réxime liberal, anda que era un réxime liberal moderado, e, bueno, mediante unha serie de reformas moi importantes que implicaron centralizar o aparato do Estado. Unha administración, reorganizouse toda a administración estatal e municipal, uniformizouse, quere decir que fora igual para toda España, aínda que País Vasco e Navarra conservaron certos dereitos forais que ainda se conservan hoxe en día. E reorganizouse toda esa administración, como decíamos, reorganizouse a Facenda, que centralizou todos os impostos do Estado, que a partir dese momento a Facenda cobraba todos os impostos, elaborouse o Código Penal, e creouse un sistema tamén de instrucción pública nacional,
Aí naceron pois, este sistema que temos hoxe de educación primaria, secundaria e universitaria. E se creáronse tamén os institutos de bacharelato en aquela época. E tamén se asinou un concordato que era un acordo ca Santa Sede despois de terse feito a desamortización, da expropiación de todos os bens da Igrexa, pois igual que en Francia, tratouse de chegar a un acordo ca Igrexa. E para compensar, pois estableceuse pois, un subsidio polo cual o Estado lles pagaba os curas. E bueno, que se frenaba, liquidábase, por así decirlo, ese proceso de desamortización que se iniciara con Mendizábal. Tamén se creou unha institución que é a Garda Civil en 1844 polo Duque de Ahumada, que serviu para manter o orden e a lei no medio rural. A Guardia Civil pois, desplegouse sobre todo polo medio rural. Bueno, pois este réximen moi conservador, moi censitario, con eleccións falseadas e con a deriva autoritaria dos seus líderes, sobre todo de Narváez e de Bravo Murillo, que foron os principais presidentes do Consello de Ministros que se iban turnando, e tamén todas estas falseamento electoral que impedía que os progresistas chegasen ao poder, pois levou a un pronunciamento militar para que implicou a chegada ao poder dos progresistas. Ese pronunciamento militar deu no ano 1854 o general Leopoldo O'Donnell, que era este tipo que temos aquí. O'Donnell, pois, fixo un pronunciamento en Vicálvaro, que é unha cidade que está ao lado de Madrid, agora xa está unida, que se chamou Vicalvarada, e que, triunfou e que votou os moderados do goberno. Isabel II, pois, lóxicamente, pois, cedeu a expresión, cedeulle o poder aos progresistas, e volveu Espartero, que estaba no exilio, e tomou Espartero de novo o poder. Redactouse unha nova Constitución que non chegou a entrar en vigor, a Constitución de 1856, e empezáronse a facer unha serie de reformas progresistas. A primeira das reformas foi unha nova desamortización necesaria para obter diñeiro, e que xa non afectou os bens da Igrexa, senón os bens comunais, os bens das xuntas veciñais, dos povos, das aldeas, e os dos concellos, que se desamortizaron e tamén se venderon en pública subasta en 1855, sendo ministro de Facenda Pascual Madoz. Pois se chama desamortización de Madoz. E tamén en esta época intentouse pois abrir a España o capital exterior, a que viñesen xente de capital estranxeiro para invertir. E para iso pois estableceronse unha serie de leis que facilitaban a construción de ferrocarrís e tamén a explotación de minas. E todo isto pois implicou pois a chegada ao inicio da construción do ferrocarril en España e o inicio da explotación mineira tamén a gran escala en España. Vale, tedes aquí un pouco un esquema do que propoñían ou non propoñían, ou que perseguían os progresistas e os moderados. Aquí vemos, pois, a soberanía, os moderados compartida entre o rei e as cortes, como decíamos, mentres que os progresistas unha soberanía nacional, e os moderados aceptaban o dereito do rei a intervir na política, porque era soberanía compartida, e os progresistas non. O sufraxio, pois, censitario e moi limitado aos moderados, un pouco máis amplio os progresistas. Despois aparecerán os demócratas, que defenden o que é unha escisión dos progresistas, que defenderán o sufraxio universal. En cuanto ao poder local, os moderados maior peso dos poderes centrais e os progresistas un pouco máis de autonomía, os dereitos individuais pois máis restringidos nas constitucións moderadas e máis amplios nas progresistas. A milicia nacional sempre existía cando chegaban ao poder os progresistas,
mentras que cos moderados, pois, o exército e a Guardia Civil eran os únicos corpos armados, pois, o tipo de reformas os progresistas impulsan a desamortización e as reformas profundas, e os moderados por reformas máis restringidas e sin desamortización. As relacións da Igrexa, os moderados, un estado confesional sin liberdade de cultos, e os progresistas, un estado confesional tamén católico, pero respetando a liberdade de outros cultos. E os demócratas, que esa escisión do Partido Progresista, pois defenderán a separación da Igrexa e o Estado. Bueno, este goberno de Espartero durou 2 anos porque, de novo, o xeneral O'Donnell volveu a dar un pronunciamento militar e, en este momento, pois, a raíña encargoulle a él a formación de un novo goberno, personalmente. O'Donnell creou un novo partido, que era como un partido de centro, que se chamaba a Unión Liberal. Mantúvose no goberno hasta o ano 1868, desde o 56 ao 68. En este período, aínda que manexado por O'Donnell, pois tamén había eleccións destas amañadas en que se iban sucedendo no poder os unionistas, os da Unión Liberal e os moderados. E marxinaron a todos os progresistas. O progresismo pois, quedou outra vez excluído da vida política. Foi un goberno bastante autoritario e no que España, pois, despois da pérdida das colonias, volveu a ter unha certa intervención exterior. Houve unha campaña militar dirixida por o propio O'Donnell en Marrocos. En Indochina tamén se participou desde as Filipinas na conquista de Indochina cos franceses, e tamén cos franceses se participou na unha coalición que interviu en México, colocando a Maximiliano de Habsburgo como emperador de México, que foi un fracaso, pero España volvía a estar participando en conflictos armados ao longo do mundo. Bueno, dentro de, como decíamos, deste réxime moderado da Unión Liberal, pois ampliouse a oposición, decíamos, naceron novos grupos, os demócratas, que era unha escisión dos progresistas, que eran moito máis avanzados, defendían o sufraxio universal, e tamén apareceron os republicanos, que eran partidarios de acabar coa monarquía e cos escándalos que levaba a aparellada a monarquía, porque, bueno, a Isabel II pois, non era un exemplo nin de vida privada nin de vida pública, porque, bueno, tiña infinidade de amantes, ningún dos seus fillos era de seu marido, e era unha vida pois, bastante licenciosa e bastante escandalosa a vida da corte. Toda esta oposición viuse facilitada por unha grave crise económica que empezou en 1866 e que xa levou catalizou, acelerou esa degradación que se viña producindo no réximen e que se levara a cabo, pois, bueno, este descontento social provocase un novo pronunciamento militar, como vemos aquí sempre, o exército o que se pronuncia, e se ten apoio, pois triunfa ese pronunciamento e dá paso a un novo tipo de goberno. En 1868 produciuse un novo pronunciamento militar que foi o que se coñeceu como a Revolución Gloriosa, que implicou o exilio de Isabel II e a proclamación de un novo réximen, a búsqueda dun novo rei, como veremos nos capítulos seguintes.